Boa tarde a todos e todas. Moitas grazas por acompañarnos nesta xornada na que compartiremos distintos puntos de vista sobre a situación actual e histórica do Museo Carlos Maside de Sara. Hoxe acompáñanos Mercedes Queixastás, deputada do Bloque Nacionalista Galego, filóloga moi implicada con todas as cuestións que teñen que ver coa nosa cultura e co noso patrimonio cultural. Acompáñanos tamén Manuel Pérez Lorenzo, historiador e presidente da Asociación Cultural Irmáns Suárez Picallo de Sara. Excusar a... Teño representación da Asociación Cultural Irmáns Suárez Picallo e, polo tanto, permitídeme que na miña intervención, que prometo será breve, aborde unha cuestión, que é por que para a Asociación Cultural Irmáns Suárez Picallo, que somos un colectivo cultural de Sala, a declaración como ben de interese cultural recente do Museo Carlos Maside, aínda que un avance significativo, produto, por certo, da presión social e do traballo de xente que estivo aí machacando de xeito teimudo, porque senón, obviamente, a administración non se movería. Esa boa noticia da declaración do Museo Carlos Maside como ben de interese cultural non resolve o problema do Museo Carlos Maside e tampouco, moito menos, resolve os problemas do conxunto de cerámicas do Castro en tanto que elemento do noso patrimonio cultural. O primeiro, hai para nós dúas cuestións básicas. A primeira, que o BIC, a declaración como BIC, só afecta ao Museo Carlos Maside e, polo tanto, o descontextualiza e o separa dun contexto que é o que fai que o Museo Carlos Maside significa o que significa, e a segunda, que é que a declaración como BIC non afecta a xestión do Museo Carlos Maside, non cambia de mans a xestión do Museo Carlos Maside e, polo tanto, aí persiste un problema. Porque declarar ben de interese cultural o conxunto de cerámicas do Castro implique seguramente declarar ben de interese cultural a principal obra de Isaac Díaz Pardo, xunto con Sobraderos, a parte de toda a súa obra pictórica, a súa obra máis completa como ceramista, como artista, como industrial, é concebir esa industria cultural que foi Cerámicas do Castro primeiro e Sobraderos despois. Hai que ter en conta que nun primeiro momento Cerámicas do Castro é unha obra de Isaac Díaz Pardo, pero ademais en prácticamente todos os sentidos. El crea da nada un proxecto de industria cultural, de fabricación de porcelanas, no que se encarga da dirección, no que se encarga de labores de diseño, pero tamén de diseño a nivel industrial, de enxeñería, de diseñar maquinaria, de diseñar, como vimos nesta introducción tan ilustrativa, de diseñar hasta mobiliario, hasta cartelería. É dicir, Isaac Díaz Pardo asume toda unha serie de funcións que fan que Cerámicas do Castro este tan vinculada a él que son prácticamente unha mesma cousa. O traballo, ademais, que fai Cerámicas do Castro na proxección da identidade cultural de Galicia en plena dictadura é tremendo, é dicir, hai que ter en conta o contexto, non? E agora, permitídenme que barro un pouco para casa, que aí Carlos tamén, nos anos 40, que cando se vota andar cerámica, estamos en plena posguerra ainda, estamos nos momentos ainda máis duros, máis represivos da dictadura. E a escasos 2 kilómetros de Cerámicas do Castro temos a capital de verán do franquismo, que é o Pazo de Meirás. É dicir, se hai unha representación do que representa o poder político na dictadura en Galicia, é o Pazo de Meirás. Aí está Franco todos os anos con todo o seu aparello de goberno, ministros, etc., circulando ao redor. E con todo un aparello de vigilancia, de controle represivo, posto en marcha cada verano. E a apenas 2 kilómetros no Castro nace a que probablemente sexa a acción cultural contestataria máis importante contra o franquismo que ten lugar na dictadura. En nun ámbito espacial moi pequeno. Iso ten un valor tremendo. Facelo cando se fixo e facelo como se fixo, e que durante tantos anos servixe os fins que serviu.
É un proxecto anterior e embrionario do que nace Sargadelos, sino que o tal Sargadelos non teria tampouco existido. Entón, bueno, que a mesma administración, incluso baixo o mesmo goberno, ou as mesmas siglas, decidan nun caso declarar BIC o conxunto e noutro caso este argumentando que se declara BIC só unha parte, é unha contradición en si mesmo. En cuarto lugar, tamén queremos que se declare BIC o conxunto por unha cuestión, por axudar a garantir a continuidade da actividade industrial. Nos entendemos que se existe actividade industrial en Sargadelos e en Cerámicas do Castro, a razón de ser, o feito polo que Sargadelos, polo que o grupo Sargadelos sigue vivo a día de hoxe, é porque vive de que? Vive dunha determinada identidade, dunha identidade cultural, do valor simbólico que ten a cerámica. Se alguén quere mercar a día de hoxe, por iso, preservar a identidade cultural de Cerámicas do Castro, nos entendemos que axuda a preservar tamén a actividade industrial e a súa viabilidade económica, que para a sala é algo importante. En quinto e último lugar, obviamente polo valor patrimonial e cultural do conxunto, que é innegable desde un punto de vista artístico, desde un punto de vista histórico, é dicir, a nivel histórico, como decía antes, estamos falando casi, ainda que pode parecer unha hipérbole, da capital cultural da Galicia alternativa ao franquismo. Iso foi o Castro durante moitos anos e despois sumouse Sargadelos. Esa especie de capitalidade cultural alternativa, xa digo, simbólica, o que representaba o franquismo. E iso o representa moito. E a nivel artístico e cultural, pois o conxunto de edificios que teñen un valor arquitectónico innegable, esa simbiose de Fernández Albalat e de Isaac, o diseño de todo o conxunto, o propio, obviamente, Museo Carlos Maside, con ese concepto innovador e vanguardista de museo, que ainda sigue sendo a día de hoxe, o que é a planta de produción, o edificio do Lixa, etc. Con o público lector e a disposición de investigadoras e investigadores a cantidade de obras que se publicaron, e como iso en moitos ámbitos. E o Castro é o lugar, pois, entrando xa no que é máis motivo deste acto, o lugar no que se reuniron e se foron atesourando e se atesouran obras pictóricas que compoñen a colección do Museo Carlos Maside, que é unha colección única probablemente por moitos motivos, por diversidade, polo valor das pezas en si mesmo, pero eu creo que sobre todo polo espírito baixo que foi reunida, pola intención e polo significado baixo que foi reunida. Creo que incluso poderíamos engadir un sexto punto que obviamente non foi motivo de alegación porque está entrelazado con todo o anterior. Protexer só o Museo Carlos Maside, cinguir o BIC exclusivamente o Museo Carlos Maside, quítalle o contexto ao Carlos Maside, e polo tanto significa desnaturalizar o que significou o museo. O museo non ten sentido se non é unido a todo o demais. E como dicía antes, se por unha parte alegamos que a declaración BIC se estenda a todo o conxunto, por outra parte entendemos tamén que a declaración BIC non resolve outro problema que, como dicía antes, a xestión. A vista das últimas declaracións de que xestiona agora mesmo o grupo Sargadelos, pois eu creo que urxe preservar ese legado que hai aí, porque estamos vendo que quen máis o tiña que valorar non o valora e que se fan declaracións dicindo que son simplemente naves industriais, por exemplo. É exactamente igual que o son en Sargadelos e son ben de interese cultural. Pero claro, hai unha cousa que se chama patrimonio industrial, que hai moitos anos que se coñece, que se preserva, parece que hai determinados conceptos que ainda non se valoran o suficiente. Claro, poñer en mans de quen desprestixa o seu propio patrimonio cultural, ese patrimonio é tremendamente peligroso. Entón, nos creemos que o que compre é retomar iso que moitas veces chama o espírito fundacional do Carlos Maside. Obviamente estamos
no ano 2023 e probablemente xa moitas cousas que actualizar porque o mundo cambiou drásticamente, non? Pero retomar ese espírito fundacional nas liñas básicas, non? Estamos nunha situación tremendamente delicada, cada día, cada mes, cada ano que pasa, evidentemente, pois, aínda que agora parecía que non, resulta que os riscos seguen aí para o conxunto do Museo Carlos Maside. E eu, pensando un pouco como cualificar ou como definir a situación que levamos xa anos vivindo, creo que se pode falar da crónica da deshonestidade. Da deshonestidade cara á arte galega, cara á vanguarda, cara á memoria tamén, cara á identidade, cara ao noso patrimonio, cara ao legado que nos deixaron tantos e tantas artistas que eran conscientes da obra que estaban creando, dende, por suposto, o propio Castelao a moitos máis, a Llorens, a Marujo Mayo, a Granel, a Laxeiro, Colmeiro, etc. Creo que é unha crónica da deshonestidade en conxunto a un proxecto de país que foi soñado, pensado e materializado con tantísimo esforzo, con tantísima conciencia, empeño, tempo, dedicación por Luis Seoane e por Isaac Díaz Pardo. Eu creo que realmente calquera persoa que atenda un pouco a este vocabulario creo que xa son razóns demais para saber que en conciencia hai que preservalo, hai que conservalo e asumir a responsabilidade que nos corresponde de legalo tamén ás próximas xeracións. Mais concretamente, eu quería decir que me parece que é unha crónica da deshonestidade e mesmo da indecencia política. E o traballo chega a ser desenvolvido en clave política, concretamente nesta legislatura, ao longo destes 3 anos, desde o ano 20, porque primeiro, evidentemente, tamén hai unha reivindicación e un posicionamento de defensa, de protección a nivel social, cívico, como vimos en múltiples ocasións, liderado por múltiples persoas vinculadas ou non á arte ou tamén, evidentemente, dende Sada, por exemplo, con todo o traballo que se leva feito dentro da Comisión de Educación e Cultura, que é onde se debaten os temas relativos a patrimonio. E aí preguntamos á directora xeral de Patrimonio Cultural por que, despois de no ano 2010 iniciativas, se acordou non conseguir nunca resposta por parte do Goberno da Xunta de Galiza, da Consellería de Cultura. Finalmente, o que facemos en febreiro do ano 2021 é levar esas preguntas orais a unha comisión de Educación e Cultura, que é onde se debaten os temas relativos a patrimonio. E aí preguntamos á directora xeral de Patrimonio Cultural por que, se no ano 2010 se acordou, se tomou un acordo por unanimidade das forzas políticas representadas no Parlamento naquele momento, insisto, un acordo unánime de instar a Xunta de Galiza a declarar BIC Museo Carlos Maside, que por que 11 anos despois non se fixera nada. E a única resposta que recibimos da directora xeral de Patrimonio Cultural foi a aceptación de que efectivamente era un expediente parado, que estaba parado. E as preguntas de por qué, cales son as razóns, pois porque ainda necesitaban pedir máis informes e facer consultas, porque ainda non estaba claro que tivese razóns suficientes para ser BIC. Evidentemente, isto xa dá moita medida das cousas. Moita medida das cousas. O mesmo goberno, ininterrumpidamente, durante 11 anos, aínda ten que buscar informes, non sabemos debaixo de que pedra, para ter claro que iso merece ser declarado BIC. Ben, había un informe contundente do organismo, ademais, estatutario, que está recoñecido como órgano de alto asesoramento da Xunta de Galiza, que é o Consello da Cultura Galega. Xa tiña emitido un informe moi demorado, onde apelaba a que iso debía de ser, e ademais, con celeridade, declarado BIC para asegurar a protección e a conservación dese legado. Evidentemente, aquí xa non houve ningún tipo de resposta, é dicir, simplemente se ignorou, porque está claro que non hai interese por parte do goberno, por iso creo que se pode falar de deshonestidade e de indecencia política, non hai interese en facer o que hai que facer, que é declarar o BIC para asegurar ese legado dende a perspectiva da protección e da conservación. Por lo tanto, o que se fala é de desleixo. Non hai vontade política e hai un desleixo consciente e convivente con un patrimonio que además se sabía que levaba anos sufrindo polas propias condicións nas que se encontraba o museo.
un museo que de forma unilateral por o administrador actual se decide pechar, levaba agora creo que son 7 anos pechado, por lo tanto impídese a sociedade acceder a algo que temos dereito que é o patrimonio colectivo, unha decisión totalmente unilateral, e unha xunta que mira para o outro lado e que ademais acaba sendo cómplice porque era consciente da destrucción, do deterioro, do abandono que había do edificio e do continente e do contido, non? Porque, bueno, recordo unha visita precisamente do propio administrador, da propia persoa que estaba facendo unha nula xestión que estaba afectando a conservación deste patrimonio. Aquí a Xunta sabía perfectamente, nos compartímoslo e non só nós, que había obra que xa non estaba no propio museo, porque se vía que estaba en despachos por aí. O laboratorio de formas non se conta para nada con el, cando é unha parte fundamental ao que hai que consultar. Mesmo en público se chegou a dicir por parte do chegou a dicir o propio administrador que eso nunca ia ser BIC en público, por tanto hai testemunhas que o din, e mesmo dixo que se lle cambiaría o nome se facía falta o Museo Carlos Maside para esquivar todas estas historias que algúns tiñamos montadas na cabeza, non? Ben, é dicir, hai unha prepotencia, hai unha soberbia e hai unha intencionalidade máis que dubidosa en relación ao patrimonio e ao legado que temos aquí. Por iso digo que me parece que hai que conservalo porque así o require o propio legado, pero tamén porque efectivamente está nunha xestión que non valora ou non quere valorar ou non permite que teñamos acceso ao resto da sociedade. Como non había posibilidade de avanzar, tamén a principios do ano 2022 solicitei a Comisión Cuarta de Educación e Cultura, porque é un procedimento que se fai, unha visita de toda a Comisión Cuarta, é dicir, das 3 forzas parlamentarias que estamos no Parlamento, non era unha cuestión únicamente partidaria, é dicir, era a Comisión Cuarta do Parlamento, quere visitar o Museo Carlos Maside para, efectivamente, sermos conscientes de como está, e de que necesidades ten e cal é a situación actual do museo. Ben, despois de moitos meses, de moita paciencia, de moita consulta, trasladóuseme que non se podía visitar. Por qué? Pois porque o administrador non lle gustou. Mal foi que non pode unha persoa condicionar o traballo nun parlamento nin impedir ou conculcar os nosos dereitos como parlamentarios. Porque claro que podemos facer, como se fan visitas a moitos de xullo de 23. Pois parecía como que se abría unha porta. Anúnciase a apertura, xa se anunciara outras veces, pero nunca chegaba. Agora anúnciase por parte da persoa actualmente responsable do administrador que se vai abrir, que se inaugurará, que se poderá visitar, e o día desa visita, que eu casi vou dicir medio semiclandestina, que ninguén se enterou, a non ser despois polas fotos a posteriori da prensa, que non foi convidado ninguén, nin siquiera a nivel local, por lo menos a corporación nese momento, desde o Parlamento tampouco. Nesa inauguración o conselleiro anuncia que vai ser inmediata, inminente, a declaración BIC, pois perfecto, benvida, e ademais tamén anuncia que iso se abre grazas ao apoio da Xunta de Galiza con uns convenios por valor de 130.000 euros para o persoal que se necesita para que iso estea aberto e accesible ao público e para as obras e poñer a posta ao día. Aquí non estou reproducindo literalmente o que pon a nota de prensa, que podedes acceder a ela na propia Xunta de Galiza. Ben, a ver, era unha sensación inicial de por fin, agora isto colle camiño e se salva este patrimonio. Ben, despois de 13 anos conseguíase algo grazas ao impulso social e, bueno, espero que unha mínima amiga o impulso político tamén. Que acontece? Pois que inmediatamente nos damos conta de que é unha declaración, en canto se publica no DOGA, creo que o 11 de agosto, se non lembro mal, que é unha declaración absolutamente parcial e insuficiente e que non responde a nin o que se demandaba nin o que se precisaba nese
nesa contorna, non? Que vimos aquí, porque non é unha illa, é unha contorna que ademais xa tiña un precedente, xa tiña un antecedente en Sargadelos en Cervo, non? Por lo tanto, nos vémola como insuficiente, non protexe a totalidade do proxecto, por lo tanto, non se garante a unidade dese proxecto, e ademais con un agravio comparativo coa anterior declaración BIC, onde sí se protexe a contorna da fábrica de cerámica de Sargadelos no seu conxunto, non? Ben, insuficiente e, consecuentemente, tamén defraudante. Defraudante, incluído tamén a parte interna desta pregunta, é fraude. É unha valoración totalmente persoal, non? Por que? Para empezar, nin respeto ao nome original do museo, múdallo, aquilo que advertira nun acto público fixo, e a Xunta acatouno, é un mandato que hai sempre superior, non? Non respeto ao nome original, mesmo castelaniza, como castelaniza a boa parte da cartelería que hai nova no museo. Hai unha muda lingüística, polo tanto, moi importante. Elimina, pinta de branco e elimina o mural de Rosendo do exterior, que era claramente característico, que identifica a todo o mundo, xa non está, desapareceu. E, finalmente, defraudante tamén, porque vemos un goberno galego, a unha Xunta de Galicia que está absolutamente supeditada ao mandato dun señor que non apreza para nada, non sei se o valora, desde logo non apreza, non lle ten ningún tipo de estima a toda esa representación do legado artístico, identitario, patrimonial colectivo que falaban ao principio. E eu creo que aquí é onde está ese momento da apertura, pois pasou o que ninguén quería que pasase, ainda que o mellor podía ser máis ou menos agardado, non? Pasa que empezamos a pronunciarnos públicamente no sentido de que necesitamos ampliar ese BIC, non é suficiente, e a resposta que recibimos é: vale, pois non vos vale, pecho. Pecho, punto, e pechou. E ese é un problema, pero outro problema é que a Xunta non dixo nada, non abriu a boca a día de hoxe. E que volverei a facer no Parlamento seguramente a volta de 15 días noutra comisión, porque as preguntas escritas que volví a registrar non me responderon, por tanto, faleinas orais, que seguro que todo máis elocuente. A pregunta para nós é: a quen está a protexer a Xunta? O Museo Carlos Maside ou a unha persoa, a un administrador? Creo que esa é a pregunta que teñen que responder á luz, sobre todo xa dos feitos máis recentes, non? E un pouco, se me permite a expresión coloquial, tamén a outra pregunta é: quen manda aquí? Manda un goberno ou manda un señor? Creo que esa é a pregunta que acaba de decir Mercedes, Sargadelos, o Castro, Laureto de Formas, non é unha fábrica de pratos, senón que, como contou Lito, desde logo, esa capitalidade cultural da recuperación da arte do seu tempo. E desde logo, ademais, con ese sentido democrático, e o acceso a noso patrimonio, a nosa arte e a nosa historia.